Para defender esta proposta ten a palabra o señor Pablo Rivera. Moi bo día, señor presidente, señoras e señores deputados. É inevitable que para abordar esta proposta de goberno o faga dende a humildade, aportando dous datos históricos que creo que merecen toda a atención, especialmente por parte do Partido Popular, porque cando se fala de partidos e de siglas creo que hai que ser respetuosos con todas. Máxime cando, aínda que a pesar que vostedes estén a frotar as mans, o Partido Socialista é un partido con 144 anos de historia, que é o piar básico da construción dos avances máis importantes deste país, formado por homes e mulleres valentes, valiosos, e que, entre outras cousas, é o piar tamén do municipalismo. E por iso eu pido un pouquiño de respeto, máxime, noutra lección de historia que humildemente lles dou cando o seu partido foi fundado por un exministro franquista. Dito isto, e falando de municipalismo, me gustaría senalar tamén que vostedes acaban de falar de defender os concellos pequenos, de comprometerse con eles e demais. Eu creo que esta proposta que hoxe traemos aquí, que é a cesión gratuita nada máis e nada menos que da Casa Benedicto ao Concello de Navia de Suarna, é unha boa oportunidade para que, cando vostedes falan, demostren que son coherentes. Entendo que será unha gran oportunidade esa cesión ao Concello de Navia de Suarna, porque esta proposta non é nova. Esta proposta é algo que ven do ano 2005, unha proposta que se asina baixo a presidencia do señor Francisco Cacharro, e xa naquel entón aprobou cederlle a Casa Benedicto ao Concello de Navia de Suarna co obxectivo de mellorar a praza pública. Foi unha decisión que nacía por aquel entón do compromiso coa veciñanza e coa mellora dos espazos públicos. Se no 2005 era unha boa decisión que defendía o Partido Popular, quero entender que van por aí, é dicir, que non hai ningún problema agora. Quero entender que non estamos a inventar nada novo, que non é unha decisión arbitraria, que é unha decisión normal, que estamos a ser coherentes coa historia desta institución. Quero entender que fai uns días que vostedes honraron a memoria de Francisco Cacharro cunha man, supoño que non se opoñerán a unha decisión, especialmente o seu legado que tanto reclaman e reivindican cando lles interesa. E ademais hai outra cousa, acaba de dicilo vostede, estamos apelando a autonomía local, a que os concellos pequenos, Navia ten 971 habitantes, grande non é, teñan a súa capacidade para poder decidir as súas inversións, de decidir o seu futuro, e, polo tanto, esta decisión que toma a Deputación non é unha decisión unilateral, é unha proposta que nos fai o propio Concello de Navia de Suarna para poder darlle continuidade a aquel proxecto. É un espacio público que queren renovar, que queren mellorar, e non é só unha cuestión estética, é unha cuestión que vai a mellorar e vai ser unha nova oportunidade para mellorar a vida económica e social dese municipio, co cal entendo que esta proposta é absolutamente legal, está avalada por informes técnicos, está solicitada por o Concello de Navia, no 2005 a impulsou Francisco Cacharro, entón, todo parece que, se o siloxismo aplicámolo, que todo debe ir na liña. Así que creo que facer política non é só falar, senón que hai que demostralo cos feitos. E aquí hai unha gran oportunidade de colaborar con un concello pequeno, nós nos limitamos a cederlle un ben, polo que preguntaron non hai moito, e a darlle autonomía para que sea o concello, que ninguén mellor que o propio concello coñece as súas necesidades, para poder actuar en beneficio dos veciños e veciñas. A proposta é moi sinxela, exactamente igual que a de 2005. Moitas gracias.
Grazas, señor Rivera. Por o grupo do BNG ten a palabra a señora Castro. Oh, perdón, estaba lle dando, sí. Bo día a todos e a todas, a todos os compañeros e compañeras deputadas, asistentes. Tamén quería aproveitar o comezo da miña intervención para felicitarlles as festas e un vindeiro 2026, que entremos ben no 2026. Ben, dende BNG, despois dun estudo desta proposta, imos votar en contra desta proposta porque a cesión da Casa Benedicto ao Concello de Navia de Suarna implica a súa demolición. Nos últimos tempos houve moita contestación social e cremos que, polo menos, antes de tomar unha decisión tan drástica como é a demolición, habería que facer un estudo do estado do edificio, cun interese patrimonial avalado por diferentes entidades. Despois de facer este estudo, poderíase tomar calquera outra decisión sobre o mesmo e cremos que a Administración responsable e pertinente de facer este estudo debería ser a Xunta de Galiza, que é a máxima responsable de patrimonio e organismo que lle retirou a protección por parte da Dirección Xeral de Patrimonio Cultural en 2024 sen ningún tipo de xustificación. De feito, é cando menos curioso que a Xunta dedique diferentes orzamentos para restaurar diferentes edificios patrimoniais e eclesiásticos e durante máis dun ano que leva habendo este debate entre a veciñanza, a Xunta de Galiza nin se preocupara por dar unha solución. E incluso cando a señora Mejide visitou en 2024 a Pobra de Navia para falar da Casa Benedicto, afeáballe, de feito, a este goberno provincial non cumprir o acordado no convenio, é dicir, a demolición do mesmo edificio. Para pechar xa, reitero que cremos que pode haber outras opcións antes de demolir o edificio, que pode haber outros pasos para atoparlle diferentes usos culturais. Moitas grazas. Grazas, señora Castro. Por o Grupo Popular ten a palabra a señora Mejide. Pois teño que estar de acordo, señor presidente, teño que estar de acordo no que decía o señor Rivera. O Partido Socialista é un partido histórico, parte da historia do noso país, parte da historia da Constitución, parte da historia, evidentemente, do noso Estado democrático, é un partido realmente necesario no noso país. Un partido que debería estar chamado a ser forte e estar chamado a ser digno, a ser coherente e a ser, bueno, o que era antes, pero nin a nivel nacional, nin a nivel autonómico, e vemos que a nivel provincial tampouco, están ahora mismo sendo ou estando á altura das siglas que representan. E é unha verdadeira mágoa para todos os españois e tamén para todos os veciños da provincia de Lugo. Tamén yo digo, neso sí que estou de acordo con vostedes. Están nun gran partido, pero non están á altura del. Pero tampouco está quen o preside, non se equivoque. Miren, xustifica o señor Rivera esta decisión e di que Cacharro, que o expresidente Paco Cacharro en 2005 xa adoptara este acordo. Evidentemente, eso non é innegable, está aí nos papeles, non o podemos cuestionar. Home, pero entenderá que en 20 anos cambian as cousas un pouco. Bueno, cambian incluso en momentos. Fai un momento había un señor aquí de presidente, agora temos a outro, que decir, as cousas cambian, señor Rivera. E en 20 anos nós tamén temos dereito a escoitar novas necesidades, xurden novas necesidades, escoitar a novas voces, escoitar novos proxectos, escoitar novas ideas, e incluso, fíjense, política tamén é cambiar de opinión cando se lle presenta unha xustificación adecuada. Falábamos antes de negociar, eso é negociar. Sentarse nunha mesa e cando che convencen de que o mellor pode haber outra salida, outra alternativa, pois decir, pois, oye, pois o mellor é interesante valorar. E iso é un pouco o que hai hoxe aquí. Pero saben o que non se debe facer en política, señor Rivera? Mentir. Mentir. Porque vostede firmou un escrito oficial en resposta á asociación da plataforma Casa Benedicto o 28 de xullo de 2025, no que lles decía literalmente que a día de hoxe a Casa Benedicto é titularidade do Concello de Navia de Suarna de acordo co convenio asinado. É que minte, pero minte ademais de forma certificada. Porque, home, en xullo non podía ser de Navia cando hoxe, aquí e agora están propoñendo a este pleno a cesión da mesma. Por tanto, minte, é como dun mentiroso, con papeles, non é unha acusación baladí, sino que con papeles pouco se pode esperar, pois evidentemente pouco podemos confiar. Pouco máis lle teño que decir ao señor Rivera, despois de ver
a seriedade que ten nos seus escritos oficiales e, sobre todo, o respeto pola verdade. Dito isto, dende o Partido Popular, evidentemente, en todo este tempo, escoitamos a ciudadanía, gustanos facelo. Reunímonos con asociacións, escoitamos os veciños, escoitamos os nosos compañeiros no territorio, concretamente o Grupo Municipal ali en Navia, e alertáronnos da realidade de que hai un sentir popular en Navia que quere que, de algún xeito, se estude a posibilidade de ver que facer con ese inmoble. E nós, desde aquí, humildemente, creemos que é momento de escoitalo, que é momento de analizar alternativas para ese inmoble, que agora todavía non é demasiado tarde para impedir esa demolición, e ver que se pode facer con ese edificio emblemático no Concello de Navia. Por tanto, sí que lle corrixo unha cousa, se me permite, a deputada do BNG, non se retirou a catalogación sen xustificación, sino a petición do Concello. Simplemente esa puntualización non é verdade. A Xunta non retira catalogacións por gusto, senón porque o pediu o Concello e o xustificou adecuadamente. Pero, bueno, quitando esa leve puntualización, se lles parece ben, nos vamos a tamén se lles parece ben, ou senón tamén, evidentemente, pero evidentemente nos creemos que si é xusto pararnos hoxe a pensar que pode facer a Diputación Provincial con ese inmoble. Queremos que hoxe é xusto pararse a pensar o que significa ese inmoble para o Concello de Navia e a imaxe icónica que é ese inmoble na Plaza de Navia e escoitar que propostas de actuación ou que se pode facer co mesmo. Por tanto, nós, cando falamos coa asociación que defende este inmoble, cando falamos cos veciños de Navia, fixéronos esa reflexión, pedíronos tempo, pedíronos reflexión, pedíronos estudiar alternativas. Planteámoslo xa hai unhas semanas, hai uns meses neste salón de plenos e hoxe somos coherentes co que planteamos hai unhas semanas ou hai uns meses, como digo aquí, e vamos a votar en contra tamén, porque entendemos que é mellor pararse a pensar que vamos a facer con el. Por tanto, aplaudo esa postura do Bloque Nacionalista Galego e xa lle digo que nós tamén vamos a adoptar a mesma. Grazas, señora Meijide. Ten a palabra para o segundo turno o señor Rivera. Mire, señora Meijide, xa yo digo así de claro, ten un problema de comprensión lectora. E parece mentira que despois de, xa lle dixo, máis ou menos o tempo que leva vostede en política, non sea capaz de comprender un escrito que non ten ni media carilla. Evidentemente, aí se pon que a titularidade do Concello de Navia porque había serias dudas de legalidade naquel momento da vixencia do convenio, señora Meijide, non se entera de nada. En 20 anos cámbianse de opinión, pero vostede cambiou de opinión en menos de 9 meses. Mire, eu sempre lle falo con datos verídicos, vostede dice mentira, pero nunca concreta. Esta fotiño, sale vostede de espaldas, aí con chalecazo increíble, este non sei se é do Xacobeo, sale o señor Núñez, e sale este non sei quen é o do medio, non sei, bueno, cacharro non é. Decían nunha nota de prensa, vou ler literal, porque eu sempre lle falo con datos, a diferencia do que fai vostede. Ainda ten ano e medio para aprender, vaya aprendendo. Vostedes afeaban ao bipartito provincial que nada fixeron por cumprir co acordado co convenio, no que se expresaba a necesidade de derrubar a casa de 3 pisos de altura nunha superficie de pouco máis de 30 metros cadrados para eliminar o tapón que supón o lugar e así ampliar este espazo. Pois non sei, señora Meijide, por eso incidín tanto ao principio, o legado do señor Cacharro quedou atrás, hoy tengo unos principios, mañana tengo outros, me reúno cando me convén, o dixo vostede na propia intervención, según me convén, pois claro, home, non é según conveña, porque iso é oportunismo político, claro, que é o que vostede fai. A verdade é que a súa postura nesto era tan previsible que ven sendo habitual o seu posicionamento, honran a memoria de Cacharro hai unhas semanas, agora opóñense as súas decisións, descatalogan un edificio e non fan nada, non dan un só euro, podían haber feito antes de descatalogalo, habían podido, segundo arreglan igrexas, podían haber arreglado este edificio,
que segundo vostede ahora é emblemático. Repítolle, hai 9 meses había que tiralo. E que me corrixa alguén, se isto non é verdade. Cambiaron de opinión en 8 meses porque supoño que o seu voceiro ali lles diría: a mí non me gusta a xente que cambia de opinión. Eso é non ter principios, eso non é ter coherencia, eso non é digno dunha institución como esta. Moitas gracias. Grazas, señor Rivera. Ten o segundo turno de palabra a señora Castro. Grazas, presidente. Ben, dixo a señora Mejide, política tamén é cambiar de opinión. Eu creo que a política é chegar a acordos. Segundo estamos aquí, decía que vostede que a Dirección Xeral de Patrimonio Cultural da Xunta de Galiza lle retirou a protección porque o pediu o Concello. Ben, pois agora mesmo, a mí o que me gustaría pedirlles aquí é que a Dirección Xeral de Patrimonio Cultural volva a incluir a Casa Benedicto e teña unha protección catalogada para impedir novos intentos de derrubar a mesma. E eu creo que xa que estamos aquí, estamos nun momento de chegar a acordos e de boa vontade. Eu tamén creo que a Xunta de Galicia podería seguir mostrando a súa boa vontade cun convenio para poder amañar a Casa Benedicto e darlle usos culturais, que é o que precisa realmente o Concello de Navia, e así o poñen por escrito as asociacións que precisan un local onde reunirse, un local que actualmente non teñen. Eu creo que é o momento e, por agora, máis nada, moitas grazas. Grazas, señora Castro. Segundo turno de palabra para a señora Mejide. Señor Rivera, non sei se está vostede hoxe en condición de dar carnés de dignidade. Pero, bueno, cada quen se arroga coas competencias e ca legitimidade que quere. Eu creo que non, pero, bueno, a dignidade súa xa a conocemos. Non digo a súa personal, digo como partido, que eu, personalmente, con vostede, non teño para nada ningún tipo de problema. Fala do legado de Cacharro. Evidentemente, o legado de Cacharro non é que estemos orgullosos nós, é que está orgullosa a provincia. Dígolle máis, vostedes levan 2 décadas vivindo do legado de Cacharro. Levan 2 décadas vivindo do legado de Cacharro, porque a Cacharro débeselle a rede de estradas provinciais, os paseos fluviais, a universidade nesta cidade, o impulso á Ribeira Sacra, a rede de embarcadoiros, as zonas verdes, é dicir, atreveríame a dicir, todo o ben feito, todo o que realmente chama a atención desta provincia, feito pola Diputación, se lle debe a Cacharro. Sí, sí. Pero dito isto, evidentemente, despois de 20 anos, despois de falar cos veciños, é lícito que nun contexto distinto, nunha situación distinta, 2 décadas despois, poidamos modificar a opinión nun aspecto concreto. E máis, en 9 meses podemos modificar a opinión, porque nestes 9 meses falamos e volvemos a falar con o noso grupo municipal. Levantouse unha realidade nova nese Concello, unhas necesidades novas nese Concello, un sentimento de protección por ese inmoble novos nese Concello. E, evidentemente, nós creemos que hai que respetar a identidade territorial e o que piden precisamente os cidadáns dese Concello. E despois decidan, que non hai ningún problema. Vostedes gobernan ali, fagan o que boamente queiran, pero nós aquí e hoxe creemos que é momento de parar e pararse a pensar. Evidentemente, iso é política, señor Rivera. Parar cando hai que parar, meditar e ver que vamos a facer con ese inmoble. Por tanto, esa é a postura que temos. Non hai ningún tipo de problema en recoñecela. Oigan, o problema terán vostedes, porque vostedes son os que cambian de opinión. Usted dice, fala de dignidade, pero, oiga, dice que teño que aprender, pero que vou aprender de vostede? Fálame de comprensión lectora. Mire, vou ler a ver se vostede ten comprensión auditiva, porque eu lectora teño bastante. A día de hoxe, a Casa Benedicto é titularidade do Concello de Navia de Suarna. Isto pono vostede. Isto escribe vostede. En consecuencia, para calquera trámite ou proposta relativa a Casa Benedicto deberán dirixirse directamente ao Concello de Navia. Pero que este dice vostede? Señor Rivera, sin paliativos e con todas as letras, é un mentiroso. Mentiroso, porque lles dixe un Julio que era titularidade do Concello de Navia, aquí, hoxe e agora, se demostra que é da Diputación Provincial. Mentiulles a cara e mentiulles por escrito. Grazas, señora Mejide. Ten o turno de peche o señor Rivera. A ver, sigue tendo comprensión lectora deficiente. Xa lle dixen algunha vez que non era o lápiz máis afilado do estuche.
Por aquel momento existía un convenio que estaba en vigor e se ese convenio 2005 estaba en vigor do señor Cacharro, evidentemente a titularidade era do Concello de Navia. Entón, eu non minto. Volvo a repetir que vostede non é o lápiz máis afilado do estuche. É moi fácil. E volvo a repetirlle, eu sonlle moi digno, estou moi orgulloso de pertencer ao Partido Socialista. Volvo a repetirlo, o partido que marcou o futuro deste país. Eu vai a seguir marcando, por moito que lle pese. E vostede non é que cambie de opinión, non é que cambien de opinión, é que non teñen palabra, nin teñen coherencia, nin teñen absolutamente nada. Dicen de respetar os concellos pequenos e agora o que están facendo é impedindo. E si, comentar só unha cousa, en relación ao que dixo o Bloque Nacionalista Galego, desgraciadamente, a Xunta non vai dar un peso porque non a deu en 20 anos e non a vai a dar agora. O sea, vostedes o que van facer é deixalo caer para obter un rédito político. Ben, pasamos á votación.